Bueno, pois, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza nesta roda de prensa que abrimos o mes de maio e que ven como unha semana máis cargada de importantes avances e moitos recursos para esta provincia. En concreto, nesta Xunta de Goberno que vimos de celebrar, mobilizamos 3,8 millóns de euros para a cultura, deporte e investimentos en concellos. O detalle, 200.000 euros para o programa Máis Escénicas, 300.000 euros para actividades culturais, 540.000 para o transporte, para o servicio de transporte de obras e montaxe da Bienal, 550.000 para o deporte náutico, 930.000 para instalar iluminación sostible en 9 concellos da provincia e 1,3 millóns de euros para que 7 concellos realicen investimentos e afronten gasto corrente ao beiro do Plan Máis Provincia. E, ademais, fora dos asuntos que tratamos na Xunta de Goberno, quero informar da concesión dos obradoiros do programa Máis Reto Digital e da aprobación da contratación das obras para repoñer o firme na estrada provincial EP 1003 Rodeira a Bouveta en Cangas. E comenzamos e facémolo co bloque de cultura, concretamente con Máis Escénicas, porque, como eu mesmo adiantei este luns nun acto que tivemos aquí no Pazo para conmemorar o Día Internacional da Danza, hoxe aprobamos a relación de espectáculos programados dentro do circuito Máis Escénicas para este ano 2025. Como sabedes, é unha iniciativa para os concellos de menos de 20.000 habitantes aos que levaremos espectáculos de danza e teatro. E é unha iniciativa a que destinamos este ano 195.000 euros, é dicir, 20.000 euros máis que o ano pasado, un 11% máis, co que imos a programar 136 espectáculos ata marzo de 2026 en 50 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia, ata 5 por concello. Aquí o único concello que non os editou foi Tomiño, e cada concello recibe ata 3.800 euros. E sen saír de cultura, tamén anunciar que aprobamos achegas para que entidades sen fin de lucro poidan realizar actividades culturais neste 2025 cun orzamento de 300.000 habitantes. Unhas axudas que se dividen en dúas liñas. A primeira, dotada de 250.000 euros, para a posta en valor do patrimonio inmaterial da nosa provincia, para festivais, mostras, encontros ou certames culturais e actividades de pintura, escultura, arquitectura e banda deseñada. É unha segunda liña, con 50.000 euros, para a participación en festivais, certames ou concursos nacionais e internacionais ou para intercambios culturais fora de Galicia. En liñas xerais, trátase de axudas que axudicaremos en réxime de concurrencia competitiva. Cada entidade podrá recibir ata un máximo de 2.500 euros e un máximo do 75% da actividade obxecto de subvención. E rematamos o bloque cultural falando da Bienal, que, como sabedes, converterá a Pontevedra na capital da arte. A arte volve, e o fará pola Porta Grande, e desta maneira sacamos a licitación o contrato para o transporte de obras e montaxes da Bienal, que conta cun orzamento total de 540.000 euros. Que inclúe este contrato? Os traballos de embalaxe e transporte das obras desde os lugares de orixe ata as salas de exposición dos edificios Castelao e Sarmiento, de Santa Clara, do Pazo da Cultura e da Fundación Manuel Moldes. Inclúe a desembalaxe e asistencia dos artistas á montaxe das obras e tamén os traballos de dispersión e devolución das obras ao remate. E de cultura pasamos ao capítulo de deporte, porque hoxe aprobamos as bases das axudas a clubes deportivos da provincia que participan en competicións de piragüismo, remo e vela, as que destinamos un total de 550.000 euros. 50.000 máis que o ano pasado, un 10% de incremento. Podránse beneficiar os clubes deportivos sen ánimo de lucro da provincia que participen en competicións oficiais de calquera ámbito territorial nas 3 modalidades mencionadas: piragüismo, remo e vela. En canto ao reparto, a piragüismo destinamos 305.000 euros,
a Remo 155.000, e a Vela 90.000. As axudas repartiránse en base a criterios de concurrencia competitiva. Cada clube poderá recibir un máximo de 25.000 euros sempre que non supere o 40% do orzamento da actividade. Entre os gastos que se poden subvencionar atópanse os gastos federativos, de competición e adestramento, de persoal, de material deportivo ou gastos sanitarios. E aquí, ao igual que en cultura, o noso compromiso co deporte tradúcese en recursos concretos para promover a práctica deportiva e para impulsar todas as modalidades, apoiando os clubes e federacións de todas as disciplinas para que esta provincia siga a ser un referente. E para rematar, quero falarvos de algo que, ademais desta de máxima actualidade, despois do acontecido este luns, a enerxía, o suministro eléctrico. E quero facelo falando de eficiencia, porque é clave para o modelo enerxético do futuro, e así, como lles dicía, nesta Xunta de Goberno aprobamos os proxectos para renovar instalacións de iluminación exterior nos concellos de Cuntis, Dozón, Pontecesures, Ribadumia, Rodeiro, A Cañiza, Cerdedo Cotobade, Fornelos de Montes e Tomiño cun orzamento conxunto de 930.000 euros. De feito, con esta actuación, estimamos que se levaría a cabo un aforro do 74% de enerxía. Trátase, ademais, dun proxecto que está cofinanciado con 85% de fondos Next Generation e o 15% restante repártese entre Deputación e concellos. Deputación o 8% e concellos o 7%. E o detalle, que imos a facer en cada un destes concellos? En Cuntis investiránse 115.000 euros para sustituir 142 puntos de luz por luminarias LED máis eficientes en diferentes rúas e no campo de fútbol da RAN. En Dozón, 25.000 euros para sustituir 30 luces na zona do Castro. En Pontecesures, 55.000 euros que serán destinados para sustituir 42 luminarias na Rúa Deputación e no campo Ramón Diéguez. No caso de Ribadumia, 100.000 euros para cambiar 60 puntos de luz no campo de fútbol da Senra. En Rodeiro, cun orzamento de 240.000 euros, sustituiránse 276 puntos de luz en diferentes lugares deste concello. Na Cañiza, 100.000 euros para cambiar 77 luminarias do campo de fútbol do Vieiro, da Casa da Cultura, no camping e na piscina municipal. En Cerdedo Cotobade, con 160.000 euros, sustituirá 223 puntos de luz en varias zonas do municipio. Fornelos de Montes, con 90.000 euros, mellorará 226 luminarias na parroquia de Calvos. E, por último, Tomiño, que contará con preto de 45.000 euros, vai a sustituir 86 puntos de luz nos lugares da Gandariña, Sobrada, o Monte e a Estrada. E queremos con estas actuacións contribuir ao desenvolvemento dun novo modelo enerxético para o municipio, mellorando os actuais servicios para a veciñanza e promovendo actuacións de aforro e xestión enerxética eficiente. Como é habitual, pois isto o facemos indo da man dos concellos. E remato xa cos asuntos da Xunta de Goberno e fago falando do Plan Máis Provincia 2025, porque hoxe aprobamos 1,3 millóns de euros para que 7 concellos realicen investimentos e afronten gasto corrente ao abeiro de 2 liñas deste plan. Como é habitual, vos remitiremos na nota de prensa posterior ao detalle todas e cada un destes investimentos nestes 7 concellos, pero quero adiantarvos que o Grove e Tomiño recibirán 480.000 euros da liña 1 para completar o financiamento dos seus respectivos proxectos que xa contan con recursos do Plan Extra e que vai a supor unha mobilización de 2 millóns de euros e que se vai a financiar ao 100% pola Diputación de Pontevedra, e logo, a través da liña 1 de investimentos, os concellos de Cambados, Gondomar, Meaño e o Porriño recibirán un total de 725.000 euros. E na liña 2 de gasto corrente, Vilagarcía vai a beneficiar de preto de 125.000 euros para realizar actividades
culturais, deportivas e sociais. Así que, xa digo, seguimos avanzando unha semana máis no plan máis ambicioso da historia desta institución, o plan máis provincia, dotado con 48,2 millóns de euros e que, no que vai de ano, xa levamos distribuídos algo máis de 24 millóns de euros. E quero, ora, falarvos de dous asuntos fora da orde do día. Por un lado, dos avances no programa Máis Reto Digital, que, como recordaredes, ten un orzamento de 30.000 euros para formar aos nosos maiores no emprego de aplicacións do banco, sanitarias, en xeral, saber desenvolverse cada vez no máis utilizado mundo tecnolóxico. E aquí o que fixemos foi aprobar a concesión dun total de 67 obradoiros que se desenvolverán en 23 concellos da provincia, concellos reto demográfico. Reto demográfico que sabedes que foi unha área que puxemos en marcha cando chegamos ao goberno. Os obradoiros teñen unha duración de 5 horas, están divididos en 5 temáticas: administración electrónica, banca online e banca móvil e compras online, sede electrónica e sergas e, finalmente, redes sociais. Os concellos que se van a beneficiar destes obradoiros, pois o que teñen que facer é seleccionar as persoas que se van a beneficiar da formación, entre 8 e 15 cada curso, e proporcionar unha aula para impartir a formación. Isto, proxecto que se benefician estes 23 concellos, pois se suman aos que xa se beneficiaron, aos 5 que se beneficiaron o ano pasado, que son Forcarei, a Illa de Arousa, Moraña e As Neves. E logo, xa como un último asunto a comentarvos, fora da Xunta de Goberno, ten que ver con Cangas do Morrazo, con investimentos para este concello, porque aprobamos o expediente para axudicar as obras de reposición do firme da estrada provincial EP 1003 Rodeira a Bouveta cun orzamento de 150.000 euros. A actuación vais a desenvolver nun treito de 600 metros desta estrada provincial e ten como obxectivo repoñer o firme para salvaguardar a debida prestación do servicio público viario e mellorar a seguridade viaria nesta zona. Deste xeito, as obras inclúen a reposición da capa de rodaxe e a reposición da sinalización horizontal afectada polas mesmas. E sen máis, eu, pola miña parte, era o que tiña a ben comentarvos, e non sei se hai algunha cuestión ou algunha pregunta que realizar. Eu queria preguntar do transporte a montaxe da Bienal esa licitación. Eso inclúe tamén os custos da viaxe das obras de arte ou sí tamén? Todo. Que veñen de diversos países, é dicir, como vedes, é un contrato importante. Os que estades familiarizados con estos transportes de cadros e demais, por verdades, con toda a magnitude e da contía que teñen que ser eses contratos. Bueno, os países dos que se incorporan, porque sacamos a licitación este contrato de 540.000 euros, pois van a vir de lugares como Alemanha, Brasil, España, por suposto, Francia, Italia, Perú, Reino Unido e República Checa. Unhas medidas de seguridade. Imaginadvos, aí, lóxicamente, son a xoia da coroa moitos e temos que dar a máxima seguridade, lóxicamente. E logo toda a que a montaxe, de vir os artistas, desmontar, levar alá outra vez de novo. Moi ben, moitas gracias.